120 rapaces do Xurés coñeceron o Parque Nacional das Illas Atlánticas co programa Parqueando. A conselleira de Medio Ambiente anunciou que no vindeiro curso esta actividade se ofrecerá en centros educativos na área de influencia doutro parque natural. 120 estudantes de centros educativos de Lobios, Muiños e Bandé visitaron esta mañá as Illas Cíes no marco do programa Parqueando Galicia da Xunta, que ten como obxectivo que o alumnado da contorna dun parque natural da comunidade coñeza o Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas. Esta iniciativa busca que a rapazada que vive na contorna dun parque natural, como neste caso é o do Xurés, poida descubrir a riqueza natural, cultural, paisaxística e etnográfica das Illas Atlánticas. Ángeles Vázquez anunciou que o vindeiro curso esta actividade se ofrecerá a centros educativos localizados na área de influencia doutro parque natural e avanzou que se estuda a posibilidade de ampliar a iniciativa para que colexios do ámbito do Parque Nacional tamén poidan coñecer outros espazos protegidos da comunidade. No día de hoxe decidimos, ademais, que era bo que nos acompañaran os cativos. En este caso é un programa novo que se chama Parqueando, que traer os cativos do interior á costa e os cativos da costa ao interior, que coñezan a nosa xeografía, que coñezan as nosas xoias, que saiban como teñen que cuidalas, e, por outro lado, cando se fagan maiores, que volten, non? Que volten eles tamén cos seus amigos e coas súas familias. Son un total de 140 rapaces, en este caso de concellos que pertencen ao Parque do Xurés, son nenos dende 3 anos ata 12 anos, que tamén disfrutarán dunha xornada de convivencia. A titular de Medio Ambiente puxo en valor o traballo das persoas encargadas de coidar e de manter os parques naturais como das Illas Atlánticas. Parque Nacional, a súa conservación depende en gran parte do traballo que realizan as persoas que no día de hoxe nos acompañan. O seu traballo pois é silencioso, pero ao final está dando os seus resultados. É un traballo de control, de inspección, pero un traballo de investigación, é un traballo no cal lle hai que poñer moito amor e moito entusiasmo, e incluso moitas veces con ampliación da súa xornada laboral, porque cando sucede algo, eles querenlle tanto o territorio que perduran nese territorio ata que poida sustituílas outra persoa.